enxeño especial, dispostas a usar en un machín para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar, da lúa ao gravitar, é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros arredor para xogar. Xiran que xiren as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. A ver... Onde... Perdeu algunha cousa, mestre? Sí... A ver, esperade... Pero que... Oi, Eureka, xo encontrei... Iso que é? Eureka, o meu nomon. Eureka, non, iso non significa nada. Bo, Sí, Eureka significa descubrino. E o nomon é un instrumento de investigación. Todo iso é grego? Exactamente. Que ben. É grego antigo. Sí. ese non é un instrumento de investigación. É un garbullo que non vale para nada. Pois con esta barriña, os gregos mediron a terra enteira. Mediron a terra con esa barra? Oi, pois cunha barra tan pequena como esa, debeulles de levar unha chea de tempo. Pero nada, non. Os gregos tiñan grandes ideas. A nosa civilización débelles todo a eles. En fin, case todo. O período grego supuxo un feito extraordinario dentro da historia universal. Vos pensade, as ciencias, as artes, a filosofía van chegar a un nivel tan alto que haberá que agardar 2000 anos para que volva a pasar algo semellante. Dades vos de conta? Pitágoras aplicará as matemáticas a todas as formas de coñecemento. Hipócrates dará comezo á medicina. Sí, e Sócrates, o filósofo... Coñécete a ti mesmo. Se non te coñeces, non sabes nada. E ti sabes que o sabes todo se sabes que non sabes nada. Fidias dalle vida á pedra con Atenea de 20 metros de alto. Sófocles e Eurípides escribirán obras mestras inmortais. Oh... E para Protágoras o home é a medida de todas as cousas. Para Anaxágoras a intelixencia é o principio que dirixe o mundo. E Demócrito descobre o átomo, e diso xa pasaron 24 séculos. Extraordinario! O átomo. Hai 2400 anos. Que vai ser certo iso? Vaya, parece que vos sorprende o do átomo. Pois logo vou volo contar. De Demócrito non se sabe moito, á parte de que ría seguido. Pois non metros. O mundo non está feito de 4 elementos. Pero están o lume, a auga, o aire e a terra. E se fosen formas diferentes do mesmo elemento? Fíxate ben. Non ves? Polo efecto da calor, a auga evapórase. E en que se transforma? En aire. E o lume que? Esta pola procede da terra. E transfórmase en lume. Non, metros, non hai 4 elementos. Hai un elemento básico, o máis pequeno que poida existir. A ver, mira. Nin sequera este gran de area é o máis pequeno que hai, porque o podemos dividir. Así que a cousa máis pequena que hai é o átomo. É tan pequeno que nin sequera o damos visto. Pois vou no romper para facer un átomo. Ti intento. E aínda podía ser máis pequeno. Máis pequeno aínda, diste.
Non metros. Ao mellor, algún día a xente consegue ver os átomos. Nós non somos quen, pero podemos imaxinalos. Demócrito imaxinou o átomo 2400 anos antes de que os físicos modernos o puidesen ver. Eu non... ese pau pequeno? Ah, o gnomon. Con isto pódense facer unha morea de cousas. Coa sombra do gnomon pódense medir o tempo. Poñendo de pé dánola vertical, deitado a horizontal, e entre os dous un ángulo recto. O gnomon indica o norte, o oeste, o leste, o sur. A sombra proxectada polo gnomon permite calcular a altura de calquera obxecto. Esta pirámide ten 250 pés. Sí, pero vostede díxonos que se podía medir a Terra. Iso é imposible, a Terra é moi grande. É unha broma. Sí que se pode, é simple, era cousa só de pensar. Eratóstenes pensouno. Eratóstenes. Uns 250 anos antes da nosa era, un 21 de xuño en Siena, Egipto. Hoxe ao mediodía, o sol vai nos pasar exactamente por riba da cabeza e vai iluminar o fondo do pozo. Polo tanto, o gnomon non terá sombra. O sol estará na vertical e eu vou medir o tamaño da Terra. E como vas dar feito iso? Xa verás. Mira como vai a menos a sombra do gnomon. Témolo o sol xusto encima das cabezas. Mira. Mira. Ala, acabouse. E agora? Agora xa verás. Imos ir a Alexandría. Hola, Eratóstenes. Hola, hola. Fixen o que me pediches. Mira, o día que me dixeches ao mediodía, a sombra do gnomon estaba exactamente aquí. Non ves? En Siena non había sombra, polo tanto o sol estaba na vertical. Aquí en Alexandría o gnomon proxectaba esta sombra. Sabemos a distancia que hai entre Siena e Alexandría. Se prolongamos o círculo, podemos calcular a circunferencia da Terra. Así que a circunferencia é de 252.000 estadios. Estás seguro? Sí, completamente seguro. Dadesvos de conta. Que ciencia, que precisión, que intuición, 252.000 estadios. Que parvada. Que é un estadio? É a longitude da pista de carreiras dos Xogos Olímpicos. 252.000 estadios son exactamente 39.690 kilómetros. Sumámoslles 300 kilómetros máis e xa dan as contas. Un gnomon, un simple pauciño. Siracusa, en Sicilia, estaba ocupada polos gregos desde había lustros. No século III antes da nosa era xa era unha vila poderosa e rica, cunha poboación de 500.000 de habitantes. Hola! Fillo. Arquímedes, regresaches, estaba preocupada. Non tiña por qué, mi madre. Alexandría é unha vila tranquila e estiven estudando con Euclides, o matemático máis importante do mundo. Traballaches moito. Penso que sí. Euclides estaba contento comigo e teño unha idea para establecer a cuadratura do círculo. O que? A cuadratura do círculo. O crevacabezas de todos os sabios. Vamos, anda. Xa verá, mi padre. Entrementres vouche presentar o rei Hierón. Igual che pode valer da axuda. Fidias, astrónomo de palacio, e o seu fillo Arquímedes solicitan audiencia perante a súa maxestade. Que entren. Fidias, o teu fillo xa volveu de Alexandría. Sí, maxestade, e aprendeu moitas cousas. E para iso facíalle falta ir tan lonxe. En Siracusa non temos sabios suficientes. Desde logo, maxestade. Pero o máis grande de todos, Euclides, ensina en Alexandría. Pois agora, Arquímedes, poderás demostrar todo o que sabes, achégate. O meu ourive fíxome esta coroa toda de ouro, polo que el di. Pero eu sospeito que me engana. Non engadiría no interior un metal menos nobre e menos custoso? Dime, segundo o teu parecer, iso poderíase saber sen destruir a coroa. Escoítote, Arquímedes. Non, maxestade, é imposible. Habería que romper a coroa. E sería unha mágoa un obxecto tan bonito.
Cala a boca, non che pedín a túa opinión. A ver se vai ser que ti és cómplice do outro. Dime, Arquímedes, vasme demostrar o que sabes? Vou no intentar, maxestade. Precisarei algo de tempo. Chegache cun día ou fanche falta dous? Un día ou dous debíame chegar, maxestade. E ticheste nunha boa, fillo. Como vas facer? Habería que calcular o volume da coroa. Despois, pesándoa, podería ver se o seu peso corresponde co do ouro, que é un metal moi pesado. Calcular o seu volume. Ai, ti que dis? Ten unha forma demasiado complicada. É imposible. Hai que pensar niso, mi padre. Pois, mentres tanto, ben, imos ir aos baños. Iso a nos relaxar. Pero que estás facendo, Arquímedes? Eureka, descubrino! Eureka! Eureka! Pero que pasou? Por que marchou? A auga estaba quente demais. Non sei. Deu en dicir Eureka, descubrino, pero que será o que descubriu? Aquí non vexo nada. Limpei ben a bañeira. Eureka! O que hai que ver? A onde imos chegar? E ese quen é? Correndo espido pola rúa, a quen se lle conte. É Arquímedes, o fillo de Fidias. Está algo, non? Entón que, Arquímedes, esa coroa é de ouro puro? Por suposto que sí. Fundín 60 moedas de ouro para facela. Faga que traian 60 moedas de ouro, maxestade. ¡Cuidado! As sandalias, aínda me vou a resfriar. Peso a coroa. Menos o peso do seu volume de auga que saiu por fora. Aquí está. Traede máis moedas de ouro. 1, 2, 3, 52, 53, 54... As 54 moedas pesan o mesmo ca a coroa, pero o nivel da auga non subiu de todo. Iso quere dicir que as moedas de ouro ocupan menos volume ca a coroa. Polo tanto, a coroa non está feita únicamente de ouro. Contén outro metal máis lixeiro. Como? Sí. Estás seguro do que dis? Estou, maxestade. Arquímedes engánase. A coroa fíxose con 60 moedas de ouro puro. Pesámolo nós. Se o peso é o mesmo, pero a densidade é diferente, iso é que a coroa contén outro metal máis lixeiro. A ver. Así seguro que se entende mellor. Miren, o peso é o mesmo, pero o coxín é moito máis grande. Está feito dun material menos denso co ouro. Señor, xúrollo. Son un home honrado na vida, ousaría... Hai unha maneira de comprobalo. É cal? Traedeme un mazo. Sí. Cuidado, Arquímedes. Mira ben que estea seguro do que faz. Se a coroa é de ouro puro e máis naquizas... Daquela maxestade deixarei que me corta a man. Traédemo aquí. Medio metro, és un estafador ou un incompetente. Sexas unha cousa ou a outra, xa non me faz falta. Desaparece. Ai, pero, señor, eu non sabía que... Desaparece antes de que me enfade. Ai, Sabes utilizar os teus coñecementos, Arquímedes. Podeslle ser útil ao noso pobo.
traballo moi duro, podelo facer máis doado. Tes algunha idea, Arquímedes? Unha idea ben sinxa. O parafuso sen fin. As paletas viran coa corrente do río e a auga sobe por aquí. Daquela non se precisan homes nin animais para facer que a hélice vire. Non, maxestade. Ai, moito peso o cedro de Fenicia. Eu prefiro o xunco de Antípolis. Poderías aliviar este traballo tan penoso? Sí, maxestade. Podería mover este barco cunha man soa se quedase encallado na terra. Este que di. Non estarás exagerando un pouco, Arquímedes. Non podo facer. Dixo, majestade. Dixo que podía mover este barco cunha man soa. Isto témolo que ver, majestade. Arquímedes, mantén o que dixeches. Sí, cunha man. Cunha man, pois que o faga mañá. Xa veremos lo que vemos. Sí, xa veremos. Vamos. A ordes do rei, hai que traer ese barco a terra e varalo na area. Veña, movedevos. Vamos. Vai me da la risa. Ya me está dando a risa. Mover este barco cunha man soa, quen me dera velo. Dá-me risa, majestade, dá-me risa. Arquímedes xa nos demostrou que sabe. Eu de ti non cantaría vitoria antes de tempo. Xa, majestade, pero aínda así cunha man soa. Non é capaz. Subide todos, subide. Con esa fazaña, Arquímedes fíxose famoso. Quedou claro que a ciencia non era un pasatempo e que se podía aplicar á vida cotiá. Arquímedes dixo, dádeme un punto de apoio e coa miña panca moverei o mundo. Ñas. Ui, os meus dediños. Ui. Iso sí, é preciso que a panca sexa resistente. Vou vos contar outra proeza de Arquímedes. É menos espectacular que levantar un barco ou calcular o peso do ouro dunha coroa, pero é un logro extraordinario. Extraordinario. Algo que os sabios admiran, a cuadratura do círculo. A cuadra que? A cuadratura. Xa veredes, non é tan complicado. Calcular a área dun cadrado é fácil, non é? Sí, é é moi fácil, moi fácil. Pois claro. Pero para calcular a área do círculo, como facemos? É o raio elevado ao cadrado por 3,1416. Iso é moi ben. Será fácil dicilo, pero había que descubrilo e demostralo. E iso foi o que fixo Arquímedes. A área dun círculo encóntrase entre a do cadrado que o rodea polo exterior e a do cadrado que está inscrito no interior. Sabendo iso, descubriu a fórmula que acaba de dicir psi. O número máxico 3,1416. Pero volvamos a Arquímedes. Arquímedes, vou morrer. Roma está nos ameazando e o meu neto Hierónimo é novo e non ten experiencia. Ti posues ciencia e sabedoría. Pídoche que lle axudes a este rei novo e o aconselles. Farei todo o que poida, majestade. Non trouxemos máis ca vitorias de Sicilia. E agora que? As nosas lexións diríxense a Siracusa. Esa vila tan rica será unha presa magnífica. Asasinaron o rei. Marcelus ven cara a Siracusa coa súa frota e as súas máquinas de guerra. Témonos que preparar, Arquímedes. Pero, general, eu non sei nada da guerra. Es un gran sabio. Deseñaches máquinas de guerra sorprendentes, así que agora témolas que construir para defendernos. Moi ben. Ímolo facer. Hai que xuntar os homes útiles.
Fanme falta carpinteiros, canteiros, curtidores, cordeeiros e ferreiros. Que 500 homes practiquen o tiro con arco. Pon as embarcacións a coberto, reforza as fortificacións do porto, bloquea a entrada, que traian o trigo, o aceite, o gando. As cordas non están tensas dabondo. Son as que lle dan a forza ao proxectil cando afrouxan. Hai que tensalas máis. Veña a tensalas máis, porque non o farán eles. Non, non, o proxectil non ten que sair voando. Ten que ir dereito cara ao inimigo, en horizontal. Así. Non, non, o gancho ten que estar na parte curta da panca, senón non ides ter forza suficiente. O que tedes que levantar son navíos, non bocois de viño. Veña, rapaces, demostrádeme que ides ser capaces. Esa parede bella dai. Moi ben, ides poder coas sambucas romanas. Reforzade iso, ten que ser máis denso. E aí poñido unha plataforma para as catapultas. O que me gustaba a felicidade da humanidade, e aquí estou facendo a guerra ao final da miña vida. Non van dar aguantado a nosa potencia. Agora, as catapultas grandes. Ui, o meu barco. Agora os escorpións pro tiro de cerca. Que facemos? Non, non, baixade dai. O barco vai emborcar. Aí a panca, e aquí o espello incandescente. Tirade, arriba, arriba. Este é un xogo novo ou que? Pois non sei que dicir. Tranquilo que non hai lume no lago. Pois sí, mira, sí que hai. Parade, tede as rodas desfeitas. Hainas que cambiar, se non vai ser unha catástrofe. Ai, non pode ser, non pode ser. Estamos chegando e non nos viron nin nos oíron. E igual pensan que non nos vimos ni nos oímos. Que disparen o lume. E agora as bestas e os escorpións. Non fai falta. Os romanos retíranse. Conseguímolo. Moi listo é ese tal Arquímedes. Pero os romanos somos invencibles. Está escrito nos libros de historia. Imos asediar esta vila. Que non entre nin saia ninguén, entendido? O asedio durará máis de 2 anos. Preguntan por ti. Ah, e quen é? Un que ven de Siracusa. Di que é importante. Dille que entre. Marcelus, vouche propoñer unha cousa. Mira que non lle faga nada a Arquímedes, que era o vivo. É un home grande, pódeme ser útil. Xa me encargo eu. Ei, escoita. Non quero que Arquímedes siga vivo. Pero Marcelus díxonos que... Despois heiche dar outras tantas e ninguén o vai saber. Entendido.
perfecto. Gustaríame E saber... es Arquímedes? Sí, espera, teño un problemiña aquí que me gustaría resolver. Arquímedes, ese grande inventor, tivo un final tráxico, por desgraza. Pero os gregos non dixeran a última palabra. Van seguir facendo unha chea de inventos dos que vos vou ir falando. Sí, xa veredes, xa veredes. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman. Les découvertes